Sì, hola. Non vou soa. Vou controlada e vou acompañada. Vocês xa non son eu. Penso que son eu e me din que non son eu. Que vou controlada, axudada e acompañada. Pero cometín erros na miña vida, como calquera persoa. E tentei levantarme despois, como calquera persoa, que hai persoas que non puderon. Eu parece que teño sorte, e non sei que é a miña sorte, pero me gustaría de biquiños, e creo que é a miña abuelinha que está no ceo que mira por min. Por favor, por los errores que cometí en el examen de arroz inferior, os está sacando mi hoyos boca y pelo, hoyos boca y pelo, hoyos boca y pelo, hoyos boca y pelo. Mamás caderas y piernas, mamás caderas y piernas, mamás caderas y piernas, para que sea azul. Le pido pena de muerte para que nunca sea azul. Es sin o consentimiento de la persona. Pido pena de muerte. ¿Qué es esto? ¿Qué significa esto? Yo no era así. Nunca fui así. Esa no era mi cara. ¿Qué me da que sea azul incluso de Pedro Sánchez? ¿Cómo es que sea azul Pedro Sánchez? ¿Quién comete estas injusticias? Son injusticias impagables. Cárcel de por vida. Y multa. Si no tienen nada más que había por dar. Pena de muerte. E non ten importancia a xente. E se son vostedes sale libres e pasen ben, e se son felices. E non amoren o resto. E non fagan redes nin loxas. Para ir en contra de persoas. Dixo me queda todo en Argentina. Que son argentinas as que se moven por enriba meu para deixarme mal, pero unha argentina que lle roban os ollos. E non lhes roubei, sou cega, non teño lhes que dar, sinto moito, pido unha axuda a outra parte. E que non teño lhes que dar, intentes que quedar amarelos. É que non sei nada, non estou tanto, non vexo a televisión nin me informan, pero polo que escoito polo meu canal de YouTube, fala xente por enriba dicindonos sentadas, guardadas. E fago moitos vídeos para poñelo moi salientable, e moi remarcable, é que se fagaron na vida da xente que a Argentina ten un arsenal militar super importante e que nos queren facer a guerra. Queren nos facer a guerra a España. Os gallegos. Por favor, sí por a desarme nuclear. Sí por non a guerra. Non a guerra, o desarme nuclear e non a guerra. Estás gastando moitos cartos en armamentística, en armamento. Meu pai é militar, somos o Ministerio de Defensa e non estamos de acordo coa guerra. Pero temos que defender o país do posible ataque ou de grandes catástrofes ou mirar por xente. Somos moi importantes.
Porque van a por nos a desacreditarnos. Por favor, non nos desacrediten máis. Non me podo mover máis. Pido pena de morte para a xente que foi. E cárcere e multa. Pero pena de morte sobre todo de xa de raza inferior. Que se moven para roubarme xa de raza superior. Para ti xas modelos e cantantes que queren ser máis guapas que a min. Que me chegaron a dicir que era máis guapa no Congreso dos Diputados cando non é certo. Que amor de madre. E nada máis, por favor, que xa non teño os dentes a máis camareros e rotos todos, non teño dentes. Queren que volva a sacar a prótese. Quién é, por favor, son arxentinas, por favor, é Pedro Mouriño todo, por favor, como se me dixo. O que fa por desacreditarme? Por favor, fago ese día esas horas en que me morí, esa era acaba durmido. Pienso que nos quieren desacreditar. Que son árabes. Pequeniñas. Que me deixaron enana, precisamente. Era moi grande, deixaronme enana tamén. O sea, de onde proceden os ataques. Dentes amarelos, sin ollos, sin melena. Sen cara, sen peito, sen cadeira, sen pernas. Enana, con vello. O sea, tumbada de todo. ¿Quién foi, por favor? No soy nadie. No soy nadie. Soy lo que quiere que usted sea. Yo no soy nadie. No soy nadie, yo soy una persona más. Además, soy comunista. Soy una persona más. Con honor, educación, cultura, religión, ética, moral. Por favor, dejen de razas inferiores a chavalitas que se dedican a esto. Por favor, limpiei a moita xente. Ese é o que fixe, e foi o que fixe que eu, e por eso son alguén. Limpiei a moita xente de cara de guarriña. A un par de presentadoras ou tres. E puxeme cara de home, ademais de tipo de home. Que tamén puxen o meu tipo a xente, que non teña ese tipo que teño agora, tamén puxen o meu tipo a xente durante 3 anos, de que estar azul de cara, de pernas, de brazos, e xa non teño nada como poden observar, e de que quen desacreditar o honor. Por favor, quen é? Meu pai xa que é un pouco macho, ademais, non lle fagan caso ao meiño, tolo. Non está moi ben a cabeciña, aburrese, malmete, pois así un pouco tal non sabe nin o que di. Por favor, fagan exercicio de responsabilidade aos cidadáns deste país e que non haya guerras. Por favor, déxeme en paz, só teño meu honor, non teño nada máis, é a miña vida. Puedo como calquera ser matada por unha bomba, un disparo, unha puñalada. Iso non se fai por iso, non me movo por iso. Non me movo por iso. Pode apuñalar a alguén, pode matar a alguén, pode facerle algo a alguén. Xa recibí varias palizas e debe de ser pola que malmeteu. Unha ou varias, ou arxentinas, ou galegas, ou de onde sexan, que non sei quenes son. Pero déxenos de raza inferior, sáquenlles todos os dentes e os ollos e o pelo e déxenas enanas e déxenas fatal.
se são mísseis, para que as inteligentes tenham capacidade de sair adiante. Estou de acordo com que se roube. Ou seja, não estava de acordo, isso assim. Porque não sei de onde procede o ataque. Não estou de acordo com roubar. Pero sea así porque no sé de dónde procede el ataque. Gracias.